Moi boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Continuamos con esta quinta tempada, continuamos con este ano 2026, comezando mes de marzo, despois do que ven a ser un mes de xaneiro, un mes de febreiro, por lógica, non? Se estamos en marzo, 2026, por lógica, moi intensos, moi interesantes, moi curiosos, con moitos proxectos e con moitas ganas desta conversa de hoxe, con moitas ganas de recibir a unha protagonista que xa estivo no 2022, xa estivo no 2024 e agora 2026. Parece que visita bianual, así que mola moito porque a máis está presentando un disco que marca unha nova etapa e ao mesmo tempo o fin dunha etapa, o peche ou o descanso que vai vir agora. Así que cala a boquiña xa, xente, porque ides ver en pantalla, porque temos con nos hoxe a Sheila Patricia. Moi boas, que tal? Moi ben, encantada de estar contigo aquí unha vez máis. Dicía 2022, 2024, 2026, visite cada 2 anos. Bueno, nin tan mal, está ben. Está ben, sí, é verdade, temos aí periodicidade, non? Oye, que o que me mola, a min cando, sempre digo, cando a xente repite unha é boa cousa porque quere dicir que estivechedes cómodos entón a cousa pois máis ou menos funciona, non? E sobre todo porque, bueno, hai cousiñas novas que contar, sempre hai unha excusa. Neste caso un novo traballo polo medio, non? Que supón unha nova etapa e ao mesmo tempo o peche dunha etapa. Como estás? O primeiro de todo. Estou moi ben. Aviso que estou na escola infantil da miña filla. Se escoitades voces de crianzas, é porque estou aquí. Estou moi ben, moi contenta. Vir aquí sempre é un espazo de liberdade, entón eu creo que é algo que é chulo, que paga pena. E ben, desfrutando máis do proceso, quizáis, despois de anunciar a parada. Moi como a un comezo, máis que como a un final. Non, eu sei que isto xa o respondiches en algún lado, xa seguramente te preguntaron moito, non? Pero o feito de anunciar, de dicir, mira, saco este disco, pero teño intención de parar, a cousa vai cambiar, a forma de traballar é distinta, vou plantear todo de outra maneira, ten que ser difícil tomar a decisión e ao mesmo tempo liberador, non? Ten que ser como, vale, tomei esta decisión e agora seguro que todo é moi distinto. Liberador, dende logo, sí, claro. Claro que sí, é como atopar de novo un camiño, claro, non? Pero bueno, son procesos longos, eses, non é algo que sucede per se no momento, non? É un proceso longo e que ás veces, bueno, non é nin siquiera profundamente sopesado, sino que vivenciado, moi profundamente vivenciado. Así que, bueno, sí, acertache en todo. É que, joder, temos falado xa nas outras conversas, non? Creo que é algo que moitos da xente que pasa por aquí tamén está de acordo da voráxine que é o mundo da música, da industria, da vida. Imagino que ti o feito bueno, de ser mamá, de ver que as perspectivas ou os obxectivos ou o importante tamén cambia con esas circunstancias, te fixo tamén replantear todo, non? Bueno, igual me estaba obsesionando con cousas ou lle daba importancia a algo que non ten ou hai que facelo todo pois con outra base, non? Bueno, dende logo que ser nai e ser pai non é o mesmo. Eso por seguro, quero decir, acceder a un mercado laboral ou, neste caso, como artista, pero a calquera tipo de parte do mercado laboral como traballadora sendo nai non é o mesmo que sen ser nai, non? Entón podes te permitir certas cousas eh, que despois non te podes permitir. Nin coa... Sendo eu unha persoa privilexiada con moita axuda, non? E con posibilidades de ter espazos de crianza e de acompañamento, non? Como agora que estou aquí facendo unha entrevista na escola da nena, non? Bueno, aínda así non é o mesmo. Entón, claro, a reflexión que trae e a experiencia que trae pois a verdade é que é unha hostia en toda regra. Se non estabas preparada, non? Eu non son unha nai que estivera buscando ansiadamente un fillo, chegou, felizmente, non? Foi unha maravilla a miña filla, pero quizáis alguén que está acomodando a súa vida para maternar,
pois chega a un lugar diferente que alguén que lle chega a maternidade, non? E eu non tiña a vida acomodada para maternar, fun acomodando coa chegada de Xana á miña vida. E darte de conta de que a cousa non está feita para isto, que é unha cousa biolóxicamente natural de todo ser humano. Despois están as decisións persoais, non? De cada ser humano, pero é algo biolóxicamente natural, por máis que nos consideremos hoxe en día pois están liberados, non, de todo eso, pero sigue a ser. Chega unha idade na que decides sí ou non, ou se non decide o tempo por ti. Entón, bueno, é unha movida moi gorda, a verdade. Claro, eu vouche preguntar, vou usar un pouco desto porque me interesa sobre todo pola parte da conciliación, pola parte de como se poden facer cosas, sobre todo do punto de vista da música, como alguén que non ten experiencia de ser pai, pero que ao seu alrededor pois está vivindo amigos que acaban de ser pais, nais, fai pouquiño, meu irmán que acaba de ter o seu, miña cuñada que acaba de ter o seu segundo fillo. Claro, eu vexo dende fora, pois o que dicías ti un pouco agora, non? Que é como que ainda que estés preparado, ainda que igual este buscado, como que pois a realidade, o momento no que aparece a túa crianza, claro, daste conta de que o mundo no que vivimos é imposible para poder manter un ritmo de vida similar ao que tiñas por compaginar traballo, por compaginar oportunidades, por poder facer as cousas da mesma maneira, porque non se pode Sí. ao 100%. Non se pode, non se pode. E hai que, obviamente, eu non quero ser egoísta, pensar que vas ter un fillo e que non hai que ceder X cousas sería injusto tamén. Quero dicir, calquera decisión da vida conleva, pois, cousas que deixas atrás, non? Hai que ser realistas. Pero, bueno, ten... É que é un melonazo. É que é que dá para moito, dá para moito. É un melonazo. Se ti tes a oportunidade de parar, está todo ben, non? Pero se non a tes, ou non a queres, ou a túa carreira, pois nese momento non se ve na situación de parar, pois, claro, é super complicado. Bueno, ao final non che respondín, pero bueno. Sabes? No, pero chega porque, hostia, eu sei que preguntar eso, esto, sobre todo sendo home, e sen vivilo, é moi difícil, pero sí que é o que vexo deso, de o difícil que é de poder compaginar, de poder tomar decisións, porque ao mesmo tempo, claro, un quere ser pai, ou quere ser nai, ou busca, non o busca, aparece, como no teu caso, bueno, non era tan buscado, aparece, pois, lóxicamente, sigues para diante, porque é unha decisión que queres e que che guste, que che fai feliz, non? Pero claro, ao final vivimos nun mundo no que non se adapta e é difícil ser capaz de seguir adiante sabendo todo isto. É complicado. Tiñamos como unha guerra perdida, pero que tiña unha parte ganada sen sabelo, e que na época dos nosos pais quizáis, con ese patriarcado, ese machismo, pois moitas veces polo menos vivíamos a posibilidade de quedar na casa, ¿no? Digamos, de poder quedar na casa e si querías, claro, se non querías tamén. Pero bueno, agora esa posibilidade parece que non existe para nós, porque fai falta dos soldos ou polo que sexa, ¿no? Entón as limitacións son tremendas, ¿no? De pronto a pluridisponibilidade da nai, que no primeiro ano é da nai, por máis que estea o pai é a nai, claro, imposibilita moito da túa carreira. Eu teño que decir que o meu primeiro ano fixen de todo. Fixen videoclips, fixen temas, preparei agora un disco, agora xa é o segundo, ¿no? Pero fixemos de todo. Non me podo queixar, porque teño que dicir que a min deume moitísima forza. Os retos parecenme sempre un lugar onde experimentar e ir cara adiante, pero é certo que moita xente queda no camiño. Non sei, é algo que eu creo que molaría que pudese, que tivese a capacidade de vivilo e ter a experiencia real, facer estas preguntas, pero nun podcast en condicións, abrir melóns e cousas que se poden solucionar, que creo que no meu caso non me vou a meter moito máis por eso, porque tampouco non vivilo e non tal, creo que tampouco debería meterme moito, pero creo que sería necesario darlle moitas voltas a isto, pero seguindo un pouco con, bueno, o que estamos presentando, o que estás falando, que este Epifanía, non, esta etapa musical, dicías agora, non, facer música ca crianza, facer música con esta decisión. A decisión de parar foi posterior ao disco ou xa este disco foi xa creado
con esa idea de, bueno, quero presentar esta carta e despois tomarme o descanso ou iniciar outra etapa dende outro punto de vista? Foi anterior, de feito anunciei no antes e despois creei o disco, que ao final o disco creei no moi rapidamente, pero é un disco froito pois, de moito tempo da miña vida, non? Hai temas que a xente leva escoitando moitos anos no directo, eh, pero que non estaban en formato grabado, digamos, non? Pero sí, foi claramente antes. E no camiño do que quería ser un disco que sería contemporáneo a este, pero que non foi este, na época na que eu saquei a falsedade, o movimento, todos estes temas, aí eso ia cara a un disco que non puido ser, non puiden, o produtor foise de baixa, eu non tiña como invertido nese proxecto, estaba querendo avanzar pero non podía porque ele non estaba, non? Entón, un pouco a súa circunstancia persoal levoume arrastrada a min, non? Cara a un estatismo que eu non desexaba. E foi tan revolución que pasara isto durante o meu embarazo e da miña maternidade, entre outras moitas cousas, que claro, de pronto, o que eu pensaba aquí, a cara un disco super bailable, non sei que, foi a decisión de decir, paro, porque están sucedendo demasiadas cousas, porque ademais a min estánme sucedendo físicamente e personalmente, familiarmente cousas, non? Unha nova familia, e ademais, pois, saber que quería. E parando, unha vez decidido e comunicado, que comuniquei na prensa, pois como que se me iluminou esta epifanía, por eso se chama así, porque viu a min esta idea de sacar todo iso que tiña medio producido, medio grabado, e o que quería gravar eu só guitarra e voz, e de aí xordeu pois, un proxecto que de pronto é enorme, non? Un disco enorme, con moitos matices, con todo o que eu son, e tamén foi como dar un golpe na mesa e decir, bueno, xa non quero obedecer a que si faz un disco que ten que ser puramente acústico ou puramente electrónico ou puramente desta maneira. Eu son isto e este disco creo que o mellor esencialmente e de mensaxe orixe tiña moita conexión comigo a nivel de alma, pero Epifanía, este disco ten moito que ver co meu camiño, con todas as capas e as partes que me conforman a min, non? Artísticamente, non? Quizáis orixe ten máis que ver coa miña personalidade, co meu íntimo, e Epifanía ten eso, pero representa, pois, a música bailable, a música acústica, a poesía, a creación, a tradición, non? Representa un pouco todo eso. O comezo, con ese o inicio, dicindo todo mudou, todo cambio de cor, pareceme moi potente. O sea, é como unha Grazas. declaración de intencións. O sea, esa canción é como unha declaración de intencións tanto do disco como da vida musical, como da vida personal, que é como, hostia, poñendo aí un punto de partida moi forte. Sí, é como a narrativa de toda a creación, ¿no? En realidade, porque sí, porque, bueno, todo o que che estou contando finalmente é esas dúas frases, todo cambiou, todo mudou, todo cambiou de cor, ¿no? E que guai que, a pesar de todo, non? A pesar do difícil que ten que ser, pois que ti teñas en mente un disco, teñas en mente unha serie de cancións, teñas en mente unha serie de cousas, por circunstancias, pois non se pode levar a cabo, tamén ten que ser difícil de aceptar, non? De dicir, hostia, eu tiña isto en mente, xa te fas unhas ilusións, xa te fas un proxecto en mente, máis ti como eres, non? Que eres inquieta, que eres de darlle moitas voltas a todo, de preparar moitas cousas, claro, vivilo ten que ser tamén complicado, non? De, ostras, Súper. Bueno, é que foi un crash na miña vida, totalmente eso, non? Finalmente, é darme de conta, despois deste disco xa estou tranquilísima, felicísima, porque dime de conta de que podo crear algo eu soa, non? Pero de pronto é como decir, puxen todos os ovos nesta cesta, con X persoas e profesionais, paguei, gastei os meus recursos económicos, gastei a miña enerxía, o meu tempo, e finalmente non só non mo entregan o traballo, sino que non me deixan ir cara a outro lado, non me devolven a parte económica, quedo coas miñas cancións pilladas, non? Porque ao final, cando traballas con produtor, pode haber unha produción pura, que simplemente che produzcan, pero hai veces que hai momentos de creación conxunta. Entón, aínda que ti tiñas íntegra a canción, se esa persoa creou alrededor da túa canción,
e non te deixa avanzar, deixate bloqueada completamente, non? Entón, todo comezou como uns fuegos de artificio preciosos, non? E bloqueate. E eu que son incansable, pois tratei de ir pa aquí, pa cá, pa cá, pa cá, pa lá, busquei todo o abano de situacións e finalmente dixen, pois ríndome, porque non pode ser tan dificultoso, non? Xa dificultosa a vida dun artista independente, pero non pode ser tanto que propios compañeiros de industria te estean poñendo pedras, non? Digamos, teñen que facilitar ou saírse do medio, non? Entón, bueno, é certo que eu tuve moita sorte na miña vida. Ata ese momento, ata o 23, 24, nunca me pasara nada. Nunca me apareceron un representante que tamén me apareceu, quedáronse con cartos. Esas movidas de pelis, a mí nunca me pasaron. Pois pasaronme todas aí no embarazo, que eu que dixen, saco un disco no embarazo e así cando no posparto estou eu tranquilo. Non, pois non sucedeu. Pero a salsa da vida é eso, estar adaptándote, non? O gañador é o que se adapta máis rápido ás circunstancias. Eu non me adaptei rápido, tardei. É que, home, ao final a industria é un pouco reflexo da vida, non todo parece bonito, surgen pedras, surgen circunstancias, pero claro, ao final supoño, non, que tamén cando todo é relativamente bonito, me refiro a que, pues, como decía, non che pasaran cousas tan malas neste sentido, é complicado sacar un proxecto, é complicado facer cousas, pero bueno, estas cousas como que non as vives, pásache ademais no momento do embarazo, imagino que tamén é importante ter un ecosistema ao redor personal, non, na túa casa, na túa familia, que sirva tamén para non caer, porque con todo o que estamos a falar, claro, ti decides ao final deixar de loitar, dices como paro e tal, pero claro, ten que ser moi difícil todo isto psicolóxicamente. Xa non Sí, artísticamente. sobre todo emocionalmente, non? Os paus do medio, pero é unha aprendizaxe enorme tamén, sabes? É moi bonita a aprendizaxe. De feito, no meu disco, mira, teño aquí que outro día lía o que eu non recordaba isto. Mira, non recordaba do texto que eu puxen, heche de mandar un disco. No texto que puxen, aquí na dedicatoria, que aparte é moi bonito o disco, é moi bonitiño, está do revés, non? Pola cámara interior, pero é un disco moi bonito. No, teño volteado para que se vexa perfecto, se vexa ben, así que está Vale, lendo Epifanía como vese ten que dereito. verse, sí. Bueno, e aquí no texto, non, aquí creo que está, sí. Bueno, despois de varias cousas que digo, poño, agradecida a todas as persoas que camiñaron comigo, estrelas que marcaron o rumbo. E tamén a quen trouxe o desafío, mestres inesperados que con cada obstáculo moldearon o que agora son. Agroma en min unha nova luz indomable. O sea, quero dicir, ao final, esa xente é a túa mestra tamén, non? Entón, ver un pouco a vida como oportunidade. E porque eu podería quedarme no victimismo terrible de fixéchesme, bueno, non fixo ninguén nada que eu non lle permitira, finalmente, non? Quero dicir, eu depositei a confianza, facerse cargo, non? Facerse cargo de que as cousas que che pasan, obvio que pasan, que non as creas ti, pero ti eres a persoa que permite e a que propicia e demais. Entón, bueno, tamén unha aprendizaxe enorme, non? A nivel creativo e a nivel persoal. Sí, porque sí que é certo moi chula. que ti podías quedártelo regordeándote nesa negatividade, Sí, nese problema, que é certo que moita xente non é capaz de sair deso, que non é tampouco o mellor tan sinxelo, pero sí que sirve de aprendizaxe ao final, pois mira, oye, sabes que eso pasa, sabes que igual para futuras cousas que poidan vir, tanto na música como na vida, pois as cousas se plantexan de outra maneira, sí. e aprender, porque ao final de todo se aprende. Eso é algo absolutamente innegable. Do malo sacas Sí. aprendizaxe e sacas como poder afrontar outras cousas ou como poder tomar decisións. Estuve enfadada moito tempo, moitos meses moi enfadada. Pero creo que é normal, ao final non deixa de ser que xa non a parte económica, que a parte económica queras que non, pois importa que vivimos nun mundo do capitalismo, Sí, non, pero que os bueno, cartos sí, importan sí. e son Sí, vitales. sí, é máis o esforzo, a enerxía, o Claro. desgaste, sí. Esa parte, porque ao final Sí. eu sempre, unha cousa que me queda clara con tanto tempo que levo de proxecto, tantas conversas, que ese proxecto de falar cun produtor, de poñer a túa
a túa música, a túa vida, a túa arte nas mans de outra persona, que se poida tambalear, que a cousa non poida salir, ostras, é que por aí, joder, Sí, sobre todo cando outro fai mala praxis, sabes? Si ti o mellor non te decides ou non, si pasan estas cousas, bueno, entendo que son como discordancias entre os dous creadores, pero cando estades a full e o outro, sabes, cando che venden fumes, eu iso é unha cousa que levo fatal. É dicir, eu levo mellor unha persoa que me vende malas que unha persoa que me vende que é genial e está por detrás facendo unha cagada, como o mundo, non? Entón, bueno, nada, afortunadamente apareceron mulleres que xestionaron as cagadas desa persoa moi ben e que reconduciron bueno, que foron de grande axuda e bueno, ao final, quero dicir, esas persoas vanse un pouco sentenciar propiamente, non? sí, tal cual. É algo que non contaría, non? Aquí este salseo, pero creo que é digno porque hai moita xente confundida que está pasando as mesmas cousas que me pasaron a mí e creo que é digno tamén que se saiban as cousas con honestidade, con humildade, tampouco vou de, non? Pero No, quer al decir que final, hai xente traballando mal, quer decir, ti si vas a un restaurante e poñen comida que che dá dor de barriga, vas poñer unha mala desta en Google, non? sí, Unha unha reseña, mala sí, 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 tal unha cual. reseña, pois eu poñolle mala reseña. Sí, e aparte hai unha cousa moi clara que cada un dos problemas que tedes os artistas ou os proxectos neste sentido é moitas veces descoñecer como funciona todo, descoñecer como traballa a xente, descoñecer moitas cousas Claro. da industria. E ao final, os que vivides unha experiencia, eu creo que atedes que, lóxicamente, hai cousas se poden contar dunha maneira, doutra ou tal, non? Pero hai que contalas para que a xente sepa. Despois cada un xa decidirá, non? O que facer ou tal. E sobre Sí, todo, con respeto. tamén Con respeto. para que a xente sepa que isto pasa, que xa non por un caso concreto en sí, sino que sepa que oye, as cousas poden Non é suceder, o camiño de rosas. claro, Non... porque, joder, a min Pero últimamente, bueno, hai que quedarse co positivo, eu creo, de todos os xeitos, porque eu non deixo dende que anunciei a futura parada, que será o ano que ven, ainda vou rodar todo este ano, non? Como que me estou atopando coas meles desta profesión, non? Estou me reencontrando co bonito, co privilexio que é dedicarse a isto, porque sí, é sacrificado, é complicado, pero é precioso dedicarse á música. Estamos en lugares onde moita xente quixera estar, eh, créase un mito un pouco ao teu arredor, non? E moita xente quérete. E iso é maravilloso, é precioso. Sen casi coñecerte, quérente, admírante, non? Pola túa obra, é un privilexio xigante, é moi bonito. acabas de dar unha frase que me parece moi acertada, que estamos onde moita xente quere estar, e é que ti, a pesar desto que estamos a contar, a pesar deste momento un pouco turbulento, un pouco complicado, en vez de presentar 16 pistas, 16 cancións dun disco que xa solo o feito de publicar un disco, máis alá do que poida vir agora nos escenarios e o que poida traer, pero xa publicar un disco é algo que moita xente desexa e non todo o mundo é capaz de poder sacar adiante. O sea, xa só eso Sí, é un privilegio poder facelo, efectivamente. totalmente, completamente. E ter os recursos, a xente arredores profesionais cos que traballar, eh, é maravilloso, é un privilexio, sí. É moi bonito. Como, cando anuncias o parón, máis alá do que ven despois do traballo e demais, ti anuncias o parón, anuncias ese descanso, como foi bueno, a tua xente, como foi recibir os comentarios? Chamoume moita xente por teléfono. Que pasa, Sheila? E todo o mundo queixándose do mal que estaban todos na súa profesión, os compañeiras. Ai, é que a min pasoume non sei que con non sei que produtor, a min pasoume non sei que... E eu sen decir ni pío, simplemente que paraba. E foi moi gracioso, moi bonito tamén. Chamaronme amigos de Argentina, artistas, bueno, de Andalucía. O sea, empezou a chamar xente que non imaginaría. E moi chulo foi, moi bonito. E tamén foi unha experiencia como unha montaña rusa, porque foi
pero como vou parar dentro dun ano, pero se estou anunciando, e despois dicir, boa, pero non quero parar, eu quero tocar, non, e esas idas e voltas das decisións así fundamentais da vida que nos pasan, e agora estou en paz, non, coa decisión, pero foi unha movida, a verdade, todo, tanto as reaccións, como a experiencia miña, como e moita xente dicindome, pero como vas parar ti? Pero se paras ti, que facemos o resto, non? Dicíame algunhas persoas. E, bueno, tamén é unha maneira de dicir merezo esta parada, non? Merezo descansar e calquera pode parar, aínda que leves moitos anos nesto. Quer decir, e está en xogo todo o tempo a carreira dun artista, non? En calquera momento está en xogo que teña que parar para sobrevivir, simplemente, non? E isto non me pasa a min só, pásalle a moita xente que se dedica a isto, non? Que pensan que estamos ricos perdidos, pero é unha carreira obreira. Isto é músico, é clase baixa, clase obreira. É que ti máis que nadie sabes, non, o complicado que é isto, que aínda que a xente poida estar a un certo nivel de números en plataformas, a un certo nivel de números de encher recintos, a un certo nivel de números de percorrer festivales e estar en moitos lugares, o beneficio económico non é para nada tan alto como cabe pensar por todos os cartos que hai que invertir. Isto xa o dixo moitas veces, pero se alguén non é habitual da miña canle, eu estarei moi agradecido, por exemplo, a Mondra, cando pasou por aquí e hablou moi claramente de cando el encheu a Capitol, fixo aí a súa presentación, que dixo, sí, enchín Capitols, sí, moita xente, sí, vendín entradas, pero saquei os cartos para pagar cousas, saquei os cartos para non sei que, pero que a xente non se pense que por encher un recinto nos facemos ricos e hai moitas cousas ao redor, e moloume que alguén como a él xa un certo, vamos a dicir, nivel non de fama ou de números ou demais, conte estas cousas para que a xente se dé conta de que, ostras, que sacar un disco é complicado, xirar é complicado e que por moito que podamos pensar, non a vida de artista é moi dura e psicolóxicamente moi complicado de seguir para diante. Sí, moi inestable tamén, sí, Mondra, o que lle pasa a Mondra pasalle a todo o mundo, o sea, imagínate, non? Máis alá dos cachés, dos números, non? Moitas veces sorprendémonos porque a mellor un artista con poucos números en redes ten unha calidade de vida que non ten un artista que poida ser deste estilo, non? Sí. Porque claro, os artistas que viven do público, non? Das programacións públicas que están aí en cachés pequeniños pero constantes, non digo eu que teñan unha grande economía, pero teñen certa estabilidade, non? Os artistas de música infantil, non? Pois cobran pouquiño, pois a mellor un 1% do que pode cobrar Mondra, non? Que é unha barbaridade de diferencia. Pero claro, Mondra cantas veces sae no ano? Cantas veces saen Fillas de Casandra no ano? Sí. O primeiro ano sí, enchen por todos lados de concertos, pero o segundo, quer dizer, o tema é que Galicia é moi pequeno. E se temos un compromiso coa lingua como temos, claro, pois eu creo que se pode mover xa a lingua galega por calquera lado, a miña aposta está aí clarísimamente, pero é certo que somos moi froito de encaixarnos en Galicia, non? E despois sair fora, pero hai que facer aí un curro de resistencia. Sí, tal cual, alguna resistencia e joder, isto tamén outro melón como o da maternidade que dixo no principio, que se podería abrir e falar moitas cousas porque é certo que hai moitos aspectos e moitas cousas que se fan difíciles e ostras, eu sempre direi que calquera artista que siga adiante ten todo o respeto e calquera artista que decide parar e contalo, porque, ollo, que ti o contaches, o faz público e explicas a túa sensación, o teu parecer, o sentimento e o porqué de parar, pero cantos artistas sabemos ou proxectos coñecemos que están parados, que non siguen adiante, que non o contan porque non queren ou polo motivo que sexa e están aí parados e seguramente non vayan a volver, que contalo tamén é unha decisión moi... É triste, Sí, é triste. É probable que se non o contas non se xa desexado, non? Claro, super triste esa situación. Está aquí a miña filla. Está aí que... Ai, é que... Está, mami.
quería aparecer. Dille que xa Sí, te roubo un pouquinho tempo, te roubo un pouco e máis non que... sempre que estou nunha videochamada, Claro, sempre, sempre. a ver que fas aí, quero Claro, saber. ela quere ser protagonista tamén. Mira, volvendo a este epifanía, non, que dicías ti, empezas a traballar, empezas a darte conta de que eres capaz de facer cousas que igual non pensabas. Eso é bonito tamén, non? Sacar adiante un proxecto e ver que do malo que falábamos sacas algo positivo, que é un disco novo, e sacas a capacidade de explorar algo que igual non ías a facer. Sí, seguro. Dígoche que é a miña especialidade, convertir, me di miña nai, isto é unhas cousas un pouco suaves, pero é como convertir a mexada en champán, di miña nai. Sempre me di, Sheila, convirte a mexada en champán, sempre. Hostia, joder, pareceme a frase máxima. Sí, Sheila sí, sí, é conversa top, mexada en top, champán. O sea, top, top. titular absoluto desta conversa me será outras cousas, Deixoche poñer. Sí, pero é moi bonito, claro. É que eu, cando estou mirando, porque sabes que son do sur, eu miro, cando vexo unha historia así que se me torce, cando me vexo eu negativa ou moi crítica, non che pasas de que estes, joder, estou super crítico, por que, non? En realidad non está fora o problema, está dentro. E entón aí digo, no, hai que reconvertirse, non? Hai que mirar cara adiante, hai que mirar en positivo. E claro, eu cando estou enfadada ademais saen unhas cousas chulas. Oye, es un... Quero decir, ao final, créase dende emoción, non? Pode ser o amor, pode ser desamor, pero a ira, o enfado, é unha emoción creativa tamén, non? Mira, eu falaba, facía unha conversa para Mundo Sonoro con Artes de Valencia, con Lisa Simpson, un proxecto que, a verdad, que é moi chulo, e me contaba que ela sacou a vendesa de publicar un novo disco, viviu, o disco veu asociado ao seu ano máis tranquilo, fixo tamén un pequeno parón e demais artísticamente, e foi un ano moi tranquilo, e dicía que a ela o que lle serviu para publicar o novo traballo foi ler moitos libros que lle trouxeron lembranzas de vivencias do pasado bueno, que non tiña. E claro, ela crea a raíz deses libros, non, de que lembraron as vivencias, ti creas a raíz bueno, desta situación que ao final todo leva a cabeza a facer cousas, non? Todo leva a cabeza que un empece a escribir ou a buscar como facer algo, non? Bueno, pareceme estupendo a súa maneira de crear, porque creo que é algo que deberíamos ter as artistas e é lectura. Para crear, si ti és compositora, non? Si non o és, non, si eres intérprete só, non, pero é super necesario pasar por aí, é como o training do cerebro para crear, non? A linguaxe. Sí, pero de xeito último creas dende a emoción, non? O que che aportaron esas lecturas, o que che aportou esa experiencia, esa viaxe, case todo o mundo crea dende aí ou crea sen sabelo, despois relata que creou dende aí, non? Porque os relatos adoitan ser a posteriori. Entón, é que o ser humano está tan ligado á emoción, non? A indiferencia, que decir, é outra emoción, o sentimento de indiferencia, non? A emoción é o que nos move a case todo na vida, non? A deixar lugares que non queremos, a querer crear cousas, a irnos a outro lugar, a facer proxectos, non? Eu isto teño clarísimo. Como foi ese proceso? Dicía que foi bastante rápido, non? Crear o disco, facer as cousiñas foi bastante rápido. Como foi? Como lembras todos esas Mira, aprendizaxes, esas circunstancias? foi rápido, pero foi lento, o sea, quero dicir, foi rápido porque eu decidín aínda en setembro e o disco saiu en decembro, que era un disco. Pero hai temas aí que o mellor levan 6, 8 anos comigo nos directos e que son tal cual eu toco nos directos, non? Entón, claro, é un disco que ten 2 meses, pero ten 6 anos ou 7, non? Entón, foi moi sinxelo, coller o que xa tiña grabado, irme ao estudio, regravar o que quixen gravar cousas de guitarra e voz e aí quedou. E os textos que, bueno, que lle dimos un pouco o xeito finalmente xunto con Lucía Freire, que foi a directora creativa da parte visual. Como é
vivir por fin ver esas cancións que igual nunca pensabas que iban a estar nun disco e encontrarte esas cancións de 6 anos, de 8 anos, esas cancións que estaban aí e de repente as ves que están nun Oh, é tracito. súper chulo, é como descansar porque estaban aí agardando e como finalmente ter algo chulo, non? Decir, isto non sei onde metelo, pois porque non pega con este outro, pois finalmente pegou, non? E dixen, pega, non pasa nada. Entón é moi satisfactorio porque ver a túa obra rematada, non? É moi chulo. E agora sale este disco, está ese punto final ou ese punto e aparte no horizonte, ese descanso, ese parar e ver as cousas de outra maneira, pero dicías, este ano todavía vas a xirar, este ano vai haber cousiñas, que nos vamos a encontrar de Sheila e Patricia durante este 2026? Pois mira, vai haber concertos do estilo que viña vendo, non? Porque cando vayamos a un festi ou algo así, pois vai seguir habendo a parte de danza e demais, pero o acústico vai estar presente. Vou ter outro formato puramente acústico, eh, que claro, ese vai estar en todos os concertos. Sempre vamos a empezar con Moscoso, o inicio, toda esta música que ao mellor non estamos acostumados a vivir neste tipo de espazos, non? Para despois rematar pois temas que xa saíron antes, como a falsedade, decía, e todas estas cancións pois máis para mover o corpo. Pero nos teatros, nos lugares pequenos e onde nos queiren, vamos a poder ir pois como foi na presentación, co cuarteto de corda, co guitarrista, con algo acústico, puramente acústico, non? E sobre todo que vai ter de especial que ten unha parte escénica moi chula, que é esta que creamos con Lucía Freire, pero que finalmente leva unha práctica Laura Iturral. Así que creo que se van a topar como unha experiencia. O que eu quero é que suceda unha experiencia en cada concerto. Que pasen cousas, non? Que o público sexa tamén partícipe, non? Sí, que sexa máis que só un eu emitir e listo, non? Como que sexa unha experiencia de chegada ao recinto, que haxa proxeccións, que haxa, bueno, que haxa un pouco a parte que a mí me encanta que é facer de dirección escénica, que ao final é miña, a dirección escénica, e crear algo, non sei, pois como máis multidisciplinar, non? De música, pero tamén de danza, tamén de teatro, de algún xeito, non? Joder, eu creo que dentro deste, bueno, do que estamos a falar, do complicado que é a industria, do complicado que é sacar un proxecto adiante, do complicado que é poder presentalo, eu agradezco e aplaudo xente como a ti, xente como Leticia Rey, por exemplo, que tamén presentou agora un novo disco e tamén con unha posta en escena pois con gran peso teatral, con gran peso de escenografía, con gran peso da música, de que sexan, bueno, experiencias máis alá do puramente musical, non? Que haxa pois factores que, bueno, que fagan como non único, porque lógicamente hai máis xente que fai o mismo parecido ou que busca, non? Pero que haxa ese toque a maiores, non? Do que simplemente a canción. Sí, bueno, tendo a oportunidade, pois eu creo que sí. Creo que se pode facer. Quen poida, non? Quen queira mostrar eso. Eu creo que a música por música só é tamén interesante, non? Pero sí, eu creo que é algo bonito, algo que está pasando, a xente está invertindo moito en videoclips e en imaxe, por que non crear unha experiencia pois visualmente diferente, non? Vivimos nesta época tan visual polas redes e demais, que é como o sentido máis alimentado. O a escoita non está sendo o sentido máis alimentado socialmente. Hola, cariño. Que dille xa 5 minutos máis e te libero, Sí, 5 minutos máis e te sí, libero sí, sí, nada, teño aí, mira. que non que despois igual non creo que me odie, que diga, ai, me atrapas a mi mamá e demás. No. Mira, porque dicías agora o das redes, joder, que putada, dito así, que non me escoita a nena, que non me escoita estas palabras, no? Pero que parece que pesa máis o alleo, que pesa máis o que non é música, que pesa máis o que non é arte na vida dos artistas e que parece non, lía a un artista reflexionar, non me lembro exactamente o texto, creo que o tipo era de Madrid, me parece, sobre as redes, non? Que os artistas parece incluso que queren centrarse máis en redes que non en facer unha canción boa ou en centrarse en outras cousas,
que, joder, que mierda, non? Que parece que teña tanto peso e non teña peso a música. Sí, é terrible, verdade, e temos que ser como pluriempregados, non? Pero ten unha parte boa, a mí que me gusta buscar a parte positiva, ten unha parte bonita e é que implementas a túa arte en lugares de expresión diferentes e Eso novos, sí. non? Pero sí, é unha mierda, basicamente é unha mierda pinchada en un palo. Pero, Pero sí que é bonita esa parte. A min gustame moito como crear a experiencia visual, pero sí que é certo que é moi exixente, quero decir, perdes calidade de facer música moitas veces por facer visual. eu odio as redes, a verdade. O sea, hai que estar presente porque tens que estar e sei que eso tamén te Sí, axuda a sí, chegar total, a outros lugares, totalmente. pero a mí me agotan. A mí me agotan e de feito eu dende aquí Que é moi demandante, moi demandante. E é unha falsa demanda porque non fai falla tanto como creemos, pero é certo que queremos estar como facendo a pegada o máis realista posible ao que somos e claro, require dunhas dotes que non temos nós nas nosas profesións e nas nosas aficións e en concreto, non? É como ter que facer moitas cousas. É dicir, é como si foras pois albañil e ademais tens que aprender non sei, historia del arte. Nada que ver. Pois isto é igual, exactamente igual. eu agora é certo que estou nunha época que como as miñas circunstancias de saúde me dan tempo libre, pois estou creando moito contido, pero dime conta foi un tempo de, mira, eu me molestaba moitísimo en darlle moitas voltas a se fago un reel ou fago non sei que, vou dar un diseño perfecto, vou a dedicar non sei que, vou a dedicar non sei canto, chegou un momento no que dixen, Sí, sí, estou facendo tal, pero despois igual 1000 horas para facer algo e non ten likes, algo que non ten que máis puro ou máis tal, ten máis likes e dixen, mira, vou publicar como me sí, apetece cando me apetece e xa está, sen máis. sí, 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 como que o máis verídico non é necesariamente o máis valorado, non? É tremendo, tremendo. Sí, creo que é algo que padecemos todos. Pero bueno, Sheila, non te vou roubar moito máis tempo. Estou aquí mirando porque teño a Xana traéndome galletas nun tupper. Oye, está ben. Caiu, filla. Está ben. Caiu. Colle. Queres velo? Pois colle. Non te vou roubar moito máis tempo. Sí que te emplazo a que, se che parece, sí que me gustaría cando o final, entre comillas, este chegando, cando xa pois, estén chegando as Claro, últimas datas, falamos. facer como unha conversa antes do parón para analizar un pouco xa como foi este ano e Un a tua placer situación para min. nese momento, porque sí que me gustaría nese punto xa enfocar ao 100% pois o que vai a ser xa o descanso ou esa nova etapa vital de Claro, eu encantada de falar contigo. Seguro que será máis fácil programalo, porque tú vente esta vez que sí que non, meu rei, pobre. Outra Grazas cousa, pola mira, paciencia. outra cousa que entendeu perfectamente é que todos temos a nosa vida, todos temos as nosas circunstancias, todos temos moitas cousas que afectan e eu poderei despois dicir, pois me compensa esperar ou non me compensa Xa. esperar ou demais. E imprevistos, non? Como de pronto imprevistos que non contabas con eles. A min isto, dende que son nai, teño imprevistos constantes. Digo, mi madriña, parece que xoguei a quiniela toda Mira, das interrupcións da vida. eu co problema que teño do ombro, que levo xa 10 meses, 11 meses, casi xa camiño dos 11 meses desto, a min Aí intentando. deume a vida de dicir, mira, a vida ten moitas cousas e xa está. Sí, daste conta, verdade, do fundamental. Sí, entón, se alguén lle surge algo, oye, ti me contas, surgiu algo, pois non podemos gravar hoxe, pois gravamos mañá, non pasa nada, xa está, o sea, Sí, home, eu o digo o importante, mesmo, se non son ciruxana. claro, o sea, pero o importante é o importante, a conversa se Sí. pode conversar un día ou outro, así que, e aquí estamos, finalmente, facendo esta charla. É certo, sí, completamente, Así que completamente. nada, simplemente volver a agradecerte o que pasar por aquí, contar así un pouquiño esta experiencia, como se presenta este ano 2026, estaremos atentos a todas as datas que Un poidan placer. vir. Espero poder Un ir placer. a algunha delas. Mira, teño en abril, digoche agora, mira, teño creo que o 19 de abril un concerto na Sala Rebullón, que vai ser chulo. Así que, sen queira vir, 19 de abril, compartido con Pois mira, Quique. que podes creer que nunca fun a Rebullón? Ai, non? Nunca. Pois é meu e dun rapaz que ven xirando por salas.
Pois anotarei, de Burgos. vou apuntar así para poñerme na xenda, porque despois Pois é unha sala estupenda, super ben xestionada a parte técnica, ten ademais unha cafetería e pasear arriba, zona recreativa, está dentro dunha sociedade un rollo cultural e está moi chula, aparte que a xente que a leva é estupenda. pois a ver se pode dar Super guai. e así te vexo a ti en directo, coñezo un novo proxecto Claro. e a maiores coñezo unha sala que nunca está de máis e sobre todo xente que isto é moi É unha importante, boa. apoiar as salas. É moi boa oportunidade. Sí, a eles máis que fan un traballo precioso, a verdade. E a quen viu isto, pois, como sempre, se alguén me está coñecendo agora, que vai á miña canle a ver as conversas, non ten por que ver todas as conversas, son 200, casi 50 conversas. Pagan a pena. Senón, eu con que vexan os nomes de quen pasa pola canle e vayan a escutar a súa música, a min con eso xa me sirve, se ven as conversas, pois genial, pero que coñezan os Que proxectos riquiño. e que estén atentos ao que se ven neste mes de marzo, porque estamos tendo, como dicía, un mes de xaneiro, febreiro guapo e o mes de marzo vai a ser Ben moi potente. Vai a ser moi potente. Bueno, Así que vémonos, pois xente, estarei atenta tamén. na seguinte conversa. Vouche facer unha última pregunta, que lle fago, é a última Veña. pregunta que fago a todo o mundo, e é que ti non, dicías non eres cirujana, non te dedicas ao mundo da sanidade, pero ti sabes que se o ser humano comemos e bebemos, temos o suficiente, non, para vivir, non? Temos os nutrientes. Eso o sabes, non? É algo que, bueno, nos ensinan e o temos aí. Pero tamén sabes que cando falta a música, verdad, que hai, como que tes un nutriente, pero o corpo non é igual, non? Así que creo que a mellor despedida que podemos facer, xente, vémonos na seguinte conversa, pero sobre todo vémonos onde haxa música en directo. E se esa música é a de Sheila Patricia, pois xente, mellor que mellor. Ata a próxima. Chao, chao. Chao, un placer.